O Concello de Ribeira solicitará ante a Tesourería Xeral da Seguridade Social a cesión do uso da unidade de condutas adictivas. A Corporación daba o primeiro paso deste proceso coa aprobación por unanimidade desta solicitude por un período de 30 anos. Pedíamoslle á Tesourería Xeral da Seguridade Social que poida ceder o uso desa instalación durante os próximos 30 anos. Isto non vai quedar aí, senón que eu como alcalde e o meu goberno se vai a preocupar en pedir tamén a titularidade do edificio, porque pretendemos que algún día poida ter outro tipo de usos. Sabemos que a unidade de condutas adictivas leva unha traxectoria pois longa de máis de 30 anos nos que está prestando un servizo esencial ás persoas que teñen algún tipo de adicción, préstalle servizo a máis de 650 persoas anualmente e no seu equipo pois hai psicólogos, psiquiatras, enfermeiría, persoal administrativo e tamén pois un obradoiro de carpintería que fai un traballo magnífico social para toda a veciñanza de Ribeira cando pon a instalación dos beléns ou, por exemplo, a restauración da aldea de Sálvora. Ademais dos usos, a intención do Concello é recuperar a titularidade do inmoble de cara ao futuro no que podería destinarse a outros fins, principalmente educativos. Pero nós entendemos que esa localización pois algún día tería que estar máis circunscrita a un ámbito sanitario e tamén ese edificio pois no que hoxe en día é a UCA pois tería que ter un uso educativo co que podamos ampliar pois ciclos de formación profesional ou calquera tipo de ensinanza. É un traballo que estamos desenvolvendo e que agardamos que chegue a bo porto.